A poesía galega actual, e toda a poesía galega desde o principio, é maioritariamente unha composición tradicional. Quero decir con isto, a mellor imaxe cando falamos de poesía tradicional é a Odisea e o tecido de Penélope. Entón aí se sitúa esta obra, en esta arteria, en ese tecer e destecer para o triunfo do amor, para o triunfo da vida. E na miña traxectoria persoal, eu gosto de utilizar un mito clásico que é o do rapto de Europa. O libro anterior partía de Occidente e marchaba para Oriente. En este libro se regresa de Oriente, se retorna apaixonado de unha princesa semita e a coloca no seu trono. O ser humano é un reflexo do cosmos, é o cosmos en sí, o microcosmos, con todas as sustancias indiferenciadas, entretecidas nela. Entón, eu sempre lembro cando penso nisto, lembro unha imaxe de Antonio Telmo, escritor portugués, que dicía que materia e madeira partillan étimo. A etimoloxía de madeira é materia. Se cando pensarmos en materia temos na cabeza inconscientemente unha rocha, entón surxe a diverxencia entre materia inerte, vida ou espírito, mas se cando pensarmos en materia nos viñera a cabeza madeira, árbore, todo se presenta de unha maneira máis global, máis viva, máis entretecida. En este libro o corpo é a vida, unha forma de dicer a vida, e a luz son os diferentes estados, desde o escuro até a aurora, os diferentes estazóns en que se encontra a vida de cada un.